Cambados prepárase para a fin de semana da Festa do Albariño. Despois de 3 xornadas de multitudes, dende o Concello agardan que o público se dispare aínda máis de cara ao sábado. O que se nos transmite é que a cousa pois vai moi ben, falan pois incluso de que é algo mellor que o ano pasado. Pero hai que agardar, os días máis importantes da festa pois son os que faltan por chegar aínda. Hoxe venres, sábado, domingo, e son os días máis importantes e que máis visitantes recibe Cambados e creo que é mellor facer a valoración cando remate. Así as cousas, o goberno local insiste en que están preparados para acoller os milleiros de persoas que se achegan ata a vila para gozar da popular celebración. Estupendamente, hai unha boa afluencia de público e todo discurre pois con normalidade que é o que queremos, non? Non estamos tendo ningún sobresalto e iso é máis importante. Que pasen os días, que a xente pase ben, pero que non teñamos grandes problemas nin de alteración da orde pública, nin de seguridade, nin en materia de emerxencias, sanitarias, etc. etc. Mais aínda cando o balance das 3 primeiras xornadas é máis que positivo. O arranque da festa foi dos máis multitudinarios dos últimos anos, pero todo transcorreu con total tranquilidade. Polo de agora ben, a ver, ainda falta os días de maior intensidade e, bueno, esperemos chegar ao domingo a noite e ao lunes pola mañán, pois polo mesmo camiño que levamos agora. Pola súa banda, dende a Garda Civil informaron da detención dun mozo de Vilagarcía como presunto autor dun delito contra a saúde pública. O home foi sorprendido en Cambados cun centenar de doses de estupefacientes na vía pública. A detención realizouse no marco do dispositivo especial de seguridade cidadá establecido pola Garda Civil con motivo da festa. Cambados quere converter en tradición a entrega das follas de prata. O acto estreouse o ano pasado e hoxe o Concello volveu a abrir o Salón de Plenos para acoller a entrega das insignias desta 67ª edición. Foi un acto moi sinxelo, pero a verdade é que ten a súa importancia, non? Os entregamos unha folla de ouro e 2 follas de prata, eu penso que máis que merecidas. Unha das follas de prata foi para o pregoeiro desta edición da Festa do Albariño. Salvador Cores Manso recolleu este novo recoñecemento que lle concede o seu Concello adoptivo. Sempre fai moitísimas actuacións xunto con Manso e amigos co seu grupo musical e sempre as fai totalmente de balde, de forma altruista e incluso pois fixo unha canción, non, con poemas de Ramón Cabanillas. Significa un honor moi grande. Un vilaxoanés que veu os 15 anos para Cambados, que leva 60 anos en Cambados e que ama Cambados, non digo máis, pero tanto como calquer cambadés, porque me conocen as pedras, as vellas, porque agora hai moitas novas xa, os lousados de pedra, pero as vellas, chamamos ya das iglesias e algunhas rúas que hai por aí, síntome moi orgulloso de estar en Cambados, tratáronme toda a vida moi ben, moi ben. O persoal do punto de atención continuada do Centro de Saúde de Cambados foi galardoado coa segunda folla de prata, un xesto co que o goberno local quere recoñecer o traballo e o esforzo tan importantes que realizan durante a Festa do Albariño, tamén para apoiar as súas reivindicacións contra os recortes da Xunta de Galicia en materia sanitaria. Mentras a xente o está a pasar ben e moitas veces pois sin cumprir unhas certas normas de seguridade nin de ningún tipo de decoro, pois chegan ao PAC, sempre son atendidos, sempre son ben recibidos e non solamente nestes días de festa, senón que durante todo o ano estamos vendo que o noso centro de saúde cada vez está contando con menos medios, con menos persoal incluso, eles seguen a traballar, duplican turnos e atenden pois un gran número de urxencias e de citas cada día. En principio estamos moi agradecidos, pero es que es el reconocimiento al trabajo que hacemos, que muchas veces pasa desapercibido. Por ejemplo, el personal del 061 hizo, el personal de urgencias de Galicia hizo, Protección Civil hizo, pero la mitad de las veces los que estamos allí somos nosotros, son más de la mitad de las veces, y nadie se acuerda de nosotros. Entonces, que alguien se acuerde de nosotros es para agradecer. Bueno, quizá tamén un pouco, non, para que se nos vexa e que se vexa que en estes días e tal o traballo é distinto e a verdade moito máis concentrado. As follas de prata quedarán en casa, pero a de ouro viaxará ben lonxe. Este ano o galardoado foi o gañador do premio Ramón Cabanillas. Trátase do profesor xaponés Takekazu Asaka, tradutor ao idioma do seu país da obra do poeta cambadés. Sabemos que ten unha trayectoria moi longa e ademais ten moitísima vinculación con Cambados. El fai traducións ao xaponés de poemas de Rosalía, de Novoneira, tamén de don Ramón Cabanillas. Me alegro moito de receber
este premio ou medalla, non sei, folla de ouro. Me encanta moito receber este día de festa de Arbariños. Desde 30 años estou traballando sobre Ramón Cabanillas, pois me encanta terra de Arbariños. Sempre tomaba en Tokio viño Arbariños. Me gusta moito. Todos están convidados ao xantar do Albariño que se celebrará o domingo, aínda que o profesor Asaca xa anunciou que non poderá asistir.